Tiñamos o tema de proposta do PSOE de días locais festivos para o ano 2020. Sí, aquí eu, antes de dar a palabra ao voceiro do Grupo de Goberno, quero decir que hai un erro na orde do día e que non é unha proposta do Partido Socialista, senón do equipo de Goberno. E que conste así en acta. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, o Real Decreto 2001-1983 regula a xornada de traballo, xornadas especiais e descanso e o Estatuto dos Traballadores ambos os dous artigos establecen que cada concello poderá designar 2 días como festivos locais, amendos xa establecidos no devandito Real Decreto como festivos nacionais e a competencia que ten a Administración Autonómica tamén para establecer os festivos da comunidade autónoma. Históricamente, no caso do Concello de Betanzos, esos 2 festivos locais se veñen establecendo para o martes de Entroido e o día 16 de agosto. Agás o ano pasado, que ao coincidir co 800 aniversario do traslado da cidade a súa ubicación actual, se mudou ese martes de Entroido polo 13 de febreiro. Polo tanto, este ano, e retomando a proposta histórica e, ademais, dándose a circunstancia de que o día 16 de agosto, día de San Roque, é domingo, propoñemos que este día 16 se mude ao día 18 de agosto e, polo tanto, estes 2 festivos locais a designar sexan o 18 de agosto e o martes de Entroido, que é 25 de febreiro. Polo tanto, os acordos que se someten á votación é designar como días de festa local para o ano 2020 de carácter retribuído e non recuperable os días 25 de febreiro, martes de Entroido, e o 18 de agosto. E segundo, notificarlle o presente acordo ao Departamento correspondente da Xunta de Galicia e comunicarlle aos persoas e aos servicios municipais afectados para o seu coñecemento e para os efectos oportunos. Voceiro do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Gracias, alcaldesa. Ben, son as festas tradicionais no noso concello e o noso voto vai ser favorable, como non pode ser de outro xeito, mas nada. Voceira do Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. Pois o noso grupo tamén apoia esa decisión. Ben, pois entendo que se aproba por unanimidade. Punto seguinte.